Vale, pues buenos días chicos, empezamos con la presentación del míster. Va a empezar Javi Recio con unas palabras de presentación de Diego Iglesias. Buenos días a todos. Bueno, hablamos hace unos días en nuestra presentación que queríamos un equipo reconocible, con identidad. Bueno, pues hoy presentamos a Diego Iglesias. Estamos convencidos de que, de que al final va a ser la persona capaz de desarrollar ese modelo de juego, que estamos convencidos de que era lo que queríamos y lo que requería este proyecto. A partir de ahí, agradecerle, por supuesto, y desearle la mejor de las suertes porque haya tomado esta decisión, que sabemos que es una decisión muy importante. Y creo que nos encontramos en el mismo punto, Yago y el Club Deportivo Lugo. Bueno, pues somos dos personas que tenemos un proyecto en mente muy ambicioso y nos hemos encontrado justo en el momento adecuado para crecer en este camino juntos. Yago viene de hacer una temporada brillante, tanto en Liga como en Copa, consiguiendo objetivos muy importantes como un ascenso y sobre todo de haber conseguido esos objetivos, el cómo los ha conseguido, ¿no? Por lo tanto, desearle la mejor de la suerte, que será la nuestra también, y a partir de ahí, os lo dejo a vuestra disposición. Vale, ahora turno de preguntas solo para Yago. Sí. Hola, Iago, bo día e benvido. Hola. Bueno, o fútbol se escribe con P de paciencia, porque a excedencia que acadaches a pasada temporada tanto en Liga como en Copa, como acaba de comentar Javi, ten un traballo dun ano anterior, co mesmo bloque. Eu non sei se cando xogaches desa Copa levarías a 500 adestramentos co Pontevedra, máis ou menos. Bueno, non sei si tantos, pero evidentemente o fútbol, como acabas de dicir, os éxitos moitas veces se consiguen con paciencia, non? Por non dicir sempre. Sabedes ben que son un adestrador de proxectos, que son un adestrador que lle gusta os sitios onde vai, pois empaparse da cultura do propio club e a partir de aí pois transformar eso na identidade, no modelo de xogo que os nosos equipos pois demostran, e desde logo que cada ano que pasa tamén creo que temos as ideas máis claras e que somos quen de conseguir resultados antes. Bueno, a propiedade comentou o proxecto a 3 anos, no clube totalmente novo, propiedade, consello de administración, staff técnico, tamén plantel de xogadores. É o máis difícil de fútbol acadar resultados para ir puntuando e construir paralelamente o modelo e o estilo do equipo. Sí, o que temos claro é o camiño que queremos seguir, non? Eu desde o primeiro momento que o Clube Deportivo Lugo fala comigo, pois me transmite esa idea, non? Transmíteme a idea de proxecto, transmíteme sobre todo moita ilusión no novo camiñar, na nova liña que o Clube Deportivo Lugo quere comenzar esta tempada. Eso é o que realmente pois a min me gusta e me fai tomar a decisión de unir os camiños, non? Evidentemente o fútbol, os resultados son os que dictan si o proceso é bo ou malo, pero desde logo que o obxectivo é ter resultados no menor tempo posible e evidentemente ir crecendo pois acorde a eses resultados, sin olvidar que isto é un proceso. Bueno, ao longo da vindeira desta semana se oficializará a composición do grupo. Todo indica que será norte-sur, incluído Villarreal B. Ti, cando estabas no Zamora, era outra composición. Bueno, que opinas da que pode haber este ano, Iago? Bueno, eu creo que cada ano, máis alá da composición dos grupos, creo que cada ano a categoría vai subindo o nivel, non? Eu creo que cada vez a primeira federación se asemella máis a unha segunda división de menor nivel, ou antiguamente o que era a segunda B con equipos de alto nivel, non? Entonces, independentemente da composición de grupos, máis alá do kilometraxe que poda haber, da distancia que poda haber entre os diferentes clubes que conformen un grupo ou outro, creo que a dificultade vai a estar nos rivais, non? Pero, independentemente deso, somos
fieles creyentes do traballo, de ahora neste momento da temporada na que estamos, creo que é clave a de consolidar un bo bloque, un bo proxecto, firmar primeiro os xogadores, despois facer un grupo, por último facer un equipo. Bueno, creo que xa estamos traballando neso, temos as ideas claras do perfil de xogadores que precisamos e queremos para o modelo de xogo que queremos levar a cabo, e a partir de aí, pois, bueno, a Liga comezará, independentemente dos que sexan os rivais nun grupo ou noutro, nunha composición ou noutra, temos que ter claro que os mimbres que teñamos son os que nos van a levar a conseguir os obxectivos. Bos días, Iago, benvido. Bueno, eras un dos adestradores, por lo menos máis de moda e con máis novias con diferencia do mercado nacional, non? Que é o que te leva finalmente a optar polo Club Deportivo Lugo, por este proxecto novo, tendo tantas novias como tiñas? Pois moi sinxelo, cho contesto cunha palabra, a ilusión que hai por parte do Clube Deportivo Lugo por facer grandes cousas aquí, por levar o Clube Deportivo Lugo ao fútbol profesional, por crecer da man, e creo que, yo dixen antes ao teu compañeiro, son un adestrador de proxectos, son un adestrador que lle gusta estar nos sitios tempo para bueno, pues, desarrollar a miña idea, o meu proxecto. Eso, desde o primeiro momento que falei co Clube Deportivo Lugo, eso é o que eles me transmitiron, que é o que queren, e ao final creo que, bueno, todo se deu moi rápido, en poucos días, pero sí é certo que dende o primeiro momento, en eses 3 días o mellor que estuvemos en conversas, recibín máis ilusión por parte do clube, o que me transmitiron desde o primeiro momento, pois me ilusionou, me fixo entender que, porque eu son dos que pensa que os adestradores temos que estar onde se nos quere, o que che dicía, en escasos 3 días o Clube Deportivo Lugo demostroume que queren que este aquí, síntome querido, síntome que son a persona que desde un primeiro momento eles queren que este neste proxecto. Eso creo que é o punto de partida para facer grandes cousas, e por eso estamos aquí. A palabra máis repetida desde o clube é ambición nesta primeira etapa, e a palabra máis repetida ahora mesmo na afición é ilusión, sobre todo desde a túa chegada, desde que se sabe que ves ti un entrenador, como se sabe, de proxectos. Eso presiónate ou ao mesmo tempo motivate máis? Que tes máis, presión ou motivación? Non, ilusión. Eu teño moita ilusión por estar aquí. Os proxectos nos que nos embarcamos, cando falo en plural, falo da xente que pode vir comigo, sempre desde a ilusión. Evidentemente queremos conseguir grandes cousas, eu quero crecer no mundo do fútbol. Teño 42 anos, son un adestrador xoven, ou polo menos considérome xoven todavía. Teño moita ilusión, moitas gañas de chegar ao fútbol profesional. O Clube Deportivo Lugo quere volver ao fútbol profesional. Creo que nos encontramos nun momento idóneo as dúas partes. Eu ver que por parte da afición hai ilusión como eu fichase, pois aínda por riba aínda me xenera máis ilusión a min, non? Presión, bueno, eu sempre digo que eu quero estar en proxectos ambiciosos, eu quero estar en proxectos que teñen ambición, eu quero estar en proxectos que aspiran a todo, non? A presión eu a valoro de outra maneira, é dicir, sabemos que isto vai de gañar, sabemos que vai de ter bons resultados. Si gañas moito, pois habitualmente eres un bo adestrador, e se non gañas tanto, pois non eres tan bo. Bueno, nada máis alá da realidade. Non sinto presión, sinto orgullo e sinto ilusión por estar neste proxecto. Desde esa ambición, un pouco, que mimbres queres que che traiga Javi para este proxecto? Bueno, pois os mellores xogadores posibles para que o modelo de xogo, que o proxecto que temos, pois teña resultados o antes posible. Esa é unha realidade. Eu teño as ideas moi claras, cada ano que pasa teño as ideas
máis claras do que teñen que ser os meus equipos, do que quero que reflecten no terreo de xogo. Evidentemente, tamén cada ano que pasa teño máis claro por onde teño que empezar, por onde teño que dirixir, que lle teño que transmitir os xogadores. Eu quero, sobre todo, xogadores evidentemente de calidade dentro da categoría, pero sobre todo que teñan a mesma ilusión, a mesma ambición, e que sepan que o proxecto do Clube Deportivo Lugo é un proxecto ambicioso e que queremos pois este ano pelexar por todo, pero sabendo que hai que ir pois desde o primeiro día de pretemporada pois facendo camiño, e que evidentemente pois é un camiño moi longo, non? Sempre todos os equipos, tamén facendo alusión á resposta que lle din o teu compañeiro, non? Da confección dos grupos. Sabemos que todos os equipos, ou a gran maioría dos equipos desta categoría, o seu obxectivo é saltar a liga profesional, sabemos desa exigencia, entonces tampouco creo demasiado en chegar aquí e dicir que hai que ascender ou deixar de facelo, non? Creo que Javi na súa presentación falaba deso. Evidentemente o obxectivo é grande, temos todos claro o que queremos, pero creo que o primeiro paso é facer un bo plantel, creo que o primeiro paso é escoller os xogadores idóneos, tanto futbolística como sobre todo a nivel persoal, que sean xogadores que queiran estar aquí, que sepan que o proxecto é ambicioso, é importante, que queiran crecer co clube, e a partir de aí botar a rodar, facer equipo, como che dicía, e despois que veñan os resultados. Moi boas, Iago. Hola. Benvido ao Clube Deportivo Lugo, a cidade. Con cantos xogadores que estaban no plantel do ano pasado vas contar aproximadamente? Vas facer unha pouco revolución no... Bueno, estamos falando deso, estamos valorando. Evidentemente sabemos que hai algúns xogadores que teñen contrato, non sabemos tampouco da súa situación, sabemos tamén, vos o sabedes mellor que a min, algún xogador que incluso pois ten opcións de salir a fútbol profesional. Eso hai que falalo, hai que valorarlo, e a partir de aí pois tomar decisións e organizar o plantel. Cando tes pensado comezar a pretemporada, e se vas facer o staff aquí, pensas facer a mellor algún fora? No, en principio vamos a facer todo aquí, tampouco falamos de algo diferente dentro do clube. Estamos pendientes todavía do inicio de Liga, en principio será hacia finais de agosto. Nos entendemos que sobre a semana do 14, 15, non sabemos exactamente o día 14, se o día 16, pero en torno a esa semana comezaremos. Habitualmente a planificación que facemos sempre é de 5 máis 1, 5 semanas máis a da primeira semana de competición. Estamos falando de 6 semanas, bueno, pois a partir de aí, cando, se non me equivoco, o último deste mes, principios de xullo, sairán os calendarios, cerraremos os días. A nivel de partidos amistosos, cantos pensas máis ou menos que son os idóneos para... Bueno, vai a depender tamén un pouco sobre todo dos adestramentos ou dos días limpos para adestrar que consideremos que nos van a beneficiar para preparar o equipo, non? Pero en torno a entre 6 e 8 partidos deberíamos xogar en pretemporada. Comentabas que che gustaba, non? Ver un pouco cal era o background dos clubes nos que estabas. Aquí houve figuras de adestradores como Quique Setién, como Francisco, como incluso Luis César, que facían ese fútbol vistoso que tanto gusta, non? Nese sentido, eres un pouco o continuador de ese modelo de xogo que é o que moitas veces pide a xente. Bueno, que eu creo que coñezo ben o Clube Deportivo Lugo, evidentemente non de estar dentro, pero si de fora, de seguilo. O digo abertamente, para min é un club referente en Galicia. Se non me equivoco, hoxe se está de aniversario daquel ascenso precisamente con Quique Setién. Creo que o perfil de adestrador pois vai nesa liña, non? Eu crecín, formeime como adestrador precisamente co Clube Deportivo Lugo de Quique Setién. Despois, pois, na época, eu digo abertamente porque xa o digo sempre, pois na época do Barça de Guardiola, creo que o adestrador actual
en alto rendemento pois está atendendo a eses perfiles Guardiola, Luis Enrique, Xavi Alonso. Creo que as novas xeracións vamos un pouco por esa liña e que creo que ainda por riba pois os resultados van da man dese perfil de xogo, non? Eu quero, pois, como dicía Javi na súa presentación, non? Eu quero un Clube Deportivo Lugo recoñecible, quero un equipo valiente, quero un equipo que bueno, pois que o aficionado se sinta reflexado, e tamén son consciente de que hai aficións que lles gusta máis e aficións que lles gusta menos. Por iso é importante tamén o contexto, non? Respondendo un pouco á pregunta que facía antes o teu compañeiro de, bueno, eu dicía que os adestradores teñen que estar onde se nos quere. Unha das cousas que tamén me transmitiu a actual directiva e Javi como director deportivo é que eles saben perfectamente que tipo de adestrador son e o que queren. Eso é fundamental para empezar a traballar, e creo que a afición do Lugo pois que tamén sinte este tipo de fútbol, non? Entonces, bueno, creo que se alinea todo neste momento para estar aquí e para, bueno, pois para botar a andar este proxecto que é a verdade que teño moitas ganas e moita ilusión de botar moito tempo neste club e evidentemente pois conseguir éxitos. Fuches un dos grandes nomes do fútbol galego a tempada pasada. Penso que sodes 5 ou 6 adestradores galegos na primeira federación, máis Claudio en primeira división, o ano pasado Gil Sanz no Depor. O adestrador galego está de moda no fútbol español? O adestrador galego xa leva moitos anos sendo de moito nivel. Eu ademais son profesor na Escola Galega de Adestradores, sei do que falo, o que pasa que bueno, tal e como acabas de decir, 5 adestradores, hasta aí ben pouco, prácticamente todos os equipos galegos tiñan adestradores de fora, e agora esa tendencia está cambiando, non? Creo que é importante dar valor ao adestrador galego. Creo que estamos demostrando que estamos capacitados, que podemos estar ao frente de grandes proxectos e que podemos facer as cousas ben, non? Entonces, bueno, para min, si cabe, pois é un máis ilusionante, é un tremendo honor poder ser galego, poder ser adestrador deste clube e unirme a todos eses adestradores que bueno, pois que vamos a estar este ano nas primeiras grandes ligas deste país, non? E a partir de aí, pois, o que che digo, botar a andar o proxecto con ilusión. Para min esa é a palabra clave, sempre a todos os sitios onde vou. Falo de 3 pilares para min fundamentales, tanto a título personal como adestrador: ilusión, traballo e humildade. Eso é o que Iago Iglesias pode aportar neste proxecto, o que vai aportar, transmitirlle aos xogadores, transmitirlle a afición, e para min tamén é fundamental o como. Evidentemente vivimos e traballamos no deporte de alto rendemento, hai que gañar, pero eu son un amante, quizás un romántico de como se gaña. A min non me... Cada un ten a súa idea, pero eu quero que os meus equipos gañen merecendo. E para merecelo hai que ser mellor co rival, e para min ser mellor co rival pois é que desde o minuto 1 que o árbitro pita ata o 90-95 que acabe o partido, o equipo ten que querer gañar, non? O fútbol é un deporte de alto rendemento agora mesmo, pero empezou como un xogo, e en calquer xogo o obxectivo final é gañar, non? Bueno, depende de como xogues. Hai veces que derrotas, porque non se vai a gañar sempre, valen como unha victoria, e nese eido, pois por iso lle damos moita importancia ao como. Bueno, Iago, benvido a Lugo. Gracias. Gustaríame saber se tes tamén a intención de cara á pretempada de inscribirse a Copa Federación. O ano pasado foi algo que se fixo coa intención tamén de clasificar a Copa del Rei. Este ano o clube tampouco está clasificado de cara a esta competición. Non sei se isto se valora. Non o falamos, non se falou, iso é máis unha opción do club, algo que ten que valorar o club, pero bueno, a verdade é que non falamos nada diso. A nivel de instalacións, non sei se puideches ver algo, o estadio agora, o campo de adestramento no CEAO, non sei que te parecen, e se ves que está adecuado a túa valoración. Sí, bueno, coñezo, despois á tarde irei a
ver as instalacións do CEAO xa máis polo miúdo, coñezo as instalacións, pero aínda non o 100%. En principio creo que o Clube Deportivo Lugo ten unhas instalacións, como non poden ser de outra maneira, de fútbol profesional, non? Despois de tantos anos na segunda división, iso tamén é creo que un valor añadido deste club, e creo que a hora de tomar a decisión tamén de vir a formar parte deste proxecto, pois é algo que tuvo moito peso ou moita incidencia, porque creo que as instalacións e o día a día é fundamental. Ao final, o que os aficionados ven, o que o seguidor ve o domingo, pero o que pasa o domingo no campo ten moito que ver co que faz entre semana. Ter boas condicións de traballo semanal é fundamental para que o fin de semana pois se vese reflectido, non? E para iso pois as instalacións son fundamentais, e o Clube Deportivo Lugo nese senso pois está máis que sobrado nesta categoría. Hola, Iago, bo día. Hola. Como o convenceron para vir aquí? Cal foi o punto onde vostede quedou realmente convencido? Bueno, pois como Clube Deportivo Lugo, neste caso, pois na figura de Adrián, Ronald e Javi, pois o que me transmitiron, non? Desde un primeiro momento. Cando ti te sentas con xente que non coñeces, porque a realidade é que non nos coñecíamos, e desde un primeiro momento ves que o que che contan, o que falan, primeiro, eles sí que che coñecen a ti, saben con quen están falando, é o que queren, eso transmite moito, non? Creo que, volvo a insistir, os adestradores temos que estar onde se nos quere, e a realidade é que nestes días nos que nos falamos para bueno, eles explicar un pouco cal era o proxecto, que era o que querían facer, e eu tamén explicarlles un pouco pois as cousas que eu demando dentro dun proxecto. Síntome valorado, síntome querido, en poucos días quizáis sinto máis sentimento de que o Club Deportivo Lugo quere que eu sea o adestrador que en outros clubes nos que estuven anos. Entonces, eso creo que é moi importante. Esa é a realidade. A partir de aí, evidentemente, hai un proxecto deportivo ambicioso, hai un proxecto deportivo para estar nas categorías profesionais. Como lle dicía antes a un dos teus compañeiros, considérome un adestrador xoven, quero crecer, que mellor maneira que aquí no Clube Deportivo Lugo dentro deste proxecto. Falaba dun proxecto, pero firma por 1+1. Sí, 1+1. Creo que, se non me equivoco, renovable con ascenso directo. Entonces, bueno, pois eu veño con toda a intención de estar 2, 3 e hasta 4 anos. Pero renovable polas dúas partes, é dicir, sí. Podes ascender e que lle salga ya unha oferta de primeira. Bueno, é chegado o momento, o Gallá, firmámoslo agora mesmo, que ascendamos, que sale un proxecto de primeira, e que o Clube Deportivo Lugo volvamos a falar, e dentro dese proxecto no fútbol profesional do Clube Deportivo Lugo seguir un ano máis. Falaba da idea, a idea debe estar en función do resultado ou o resultado en función da idea? Eu sempre penso que o resultado ten que vir acompañado do como, esa é a realidade, pero tamén é certo que vai haber momentos ao largo da tempada que o mellor non estás tan ben nese como e o resultado pois pode vir acompañado. Que quero dicir con isto? Que o fútbol creo que é o único deporte no que podes facer todo o que está na túa man para gañar o partido e aínda así non ser quen de gañar e ao revés. Bueno, nós vamos a intentar, ou a miña idea é intentar que ter o maior porcentaxe de éxito de gañar os partidos por o que o equipo fai no terreo de xogo. E para que nos fagamos unha idea de todos os equipos nos que estivo, en cal se viu reflexado mellor a súa idea de xogo? Bueno, creo que en todos se viu reflexado a miña idea de xogo do Iago Iglesias de cada momento. Isto evoluciona, as ideas futbolísticas evolucionan, o como se fai evoluciona.
Non é a idea xeral, creo que todos tedes claro cal é a idea futbolística miña, o que intentamos transmitir en todos os equipos, pero o como se fixo ou como se facía non é o mismo no Compostela que no Zamora que nos últimos 2 anos no Pontevedra, non? Iso ten moito que ver quenes son os que o van a levar a cabo, os xogadores. Por iso dicía antes o teu compañeiro a importancia de pois de escoller ben os quenes van a ser os que leven esta camiseta, os que representen o que nos queremos ou como nos queremos que o equipo xogue, pero creo que o recordo máis cercano é o do equipo da tempada pasada, non? Sobre todo nesa Copa do Rei, que é o que abre un pouco pois a visibilidade xogando contra clubes de primeiro nivel, sin amedrentarse, todo o contrario, xogando de tú a tú, sendo valientes, sendo descarados, sendo, equipos que se fan ca posesión do balón e co terreo de xogo en base ao manexo do mismo. A partir de aí, en función de que xogadores teñamos, pois o faremos dunha maneira ou doutra, pero a idea vai a ser esa. Precisamente a pasada temporada no Pontevedra houve 5 xogadores moi importantes para vostede que saíron do Lugo. Non sei se lles pediu consello, se lle preguntou algo polo club, ainda que era noutra etapa, e se lle gustaría ou pensa contar con algún deses xogadores para aquí. Non, si é certo que dende que se fixo oficial a semana pasada sí que recibín moitas mostras de agarimo por xogadores non só do clube da anterior tempada, sino de prácticamente de todos os xogadores os que fomos adestrando ao largo da nosa carreira. Todos coinciden no mismo, que se alegran moito porque estemos neste gran clube, neste gran proxecto, e a verdade é que non me parei nin a pensar na posibilidade de traer xogadores nin do anterior club, nin de anos anteriores. Agora falaremos, xa levamos uns días falando, ata o momento o que eu transmito, o que sempre falei con Javi, é de perfiles de xogadores. Os nomes, pois, os haberá que empezar a poñer a partir de hoxe, non? Creo que o importante son os perfiles de xogadores que queremos para o tipo de fútbol que queremos desenrolar e, sobre todo, tamén a categoría, non? Porque somos conscientes de que un plantel ten que estar equilibrado, un plantel ten que ter diferentes perfiles de xogadores, porque ao largo da tempada van pasando moitas circunstancias, hai diferentes plans de partidos, hai diferentes contextos en canto a terreos de xogo. O que temos claro é que cada 15 días vamos a xogar no Anxo Carro, as condicións que temos son perfectas para o que queremos facer, desde logo que o 80% da confección de plantilla vai a ser para ser un equipo dominante, para ser un equipo que poda presionar alto, para ser un equipo que, como che dicía antes, pois que se faga co balón e se faga co terreo de xogo en base a esa pelota. Por último, cantos xogadores queren o plantel? Vamos a falalo, vamos a ver. Isto xa non é só cousa miña, depende tamén de outros aspectos, non? Pero non sei, postos doblados 21, 22 xogadores, 23, non o sei, vamos a ir vendo. Tamén hai que ver o que xa está no clube e un pouco pois a capacidade tamén que teñamos de chegar a uns futbolistas ou outros. Vesti como figura principal, pero non sei o resto do corpo técnico se xa está seleccionado. O que si ven comigo tamén Alex Otero, segundo adestrador, levamos máis de 10 anos xuntos. Agora tamén temos que confeccionar o resto de staff, de corpo técnico. Sabemos que hai xente na casa que leva moitos anos, que é moi válida. Vamos a falar con eles, vamos a estruturar aí o corpo técnico en función do que nos transmitan e do que falemos e do que vexamos, pois miraremos de incorporar algo ou non. Vale, ahora tú nos preguntas para Javi Recio, lo que se puede
perfil de Iago está claro, Javi, era lo que querías y al final lo conseguiste. Sí, la verdad que sí. La verdad es que bueno, nos sentimos afortunados, lógicamente, porque lo teníamos muy claro. Creo que el objetivo que tenemos en común también está muy claro. Y bueno, no es fácil encontrar a día de hoy un entrenador que te acompañe en este camino y en cómo conseguir los objetivos. Y en ese sentido la verdad es que estamos muy contentos y agradecidos y, bueno, y muy ilusionados con la llegada de Iago, porque estamos seguros de que nos va a aportar, y aparte el saber transmitir y convencer primero al plantel, a la plantilla y luego a la afición de que esto va en serio y que al final el equipo y el proyecto es ambicioso y eso pasa por lo que pasa en el campo. Entonces, bueno, nosotros desde aquí fuera es muy fácil hablar y exponer cosas y ponerlo todo muy bonito, pero la realidad es el día a día y el tener la capacidad, que estamos convencidos de que Iago la tiene, de poder desarrollar todo eso. Lo acabo de comentar Iago, queréis posiciones dobladas más o menos. Primero, ¿cómo está el mercado actualmente? Imagino que enorme competencia en todos los puestos. Y segundo, si tienes algo cerca ya de cara a la afición que podáis hacer oficial esta misma semana. Sí, bueno, hemos ido hablando, como dice Iago, estos días de perfil de jugadores. Para nosotros era lo más importante. Sabemos que hay buenos jugadores. A lo mejor no se trata de traer, como dije el día de la presentación, nombres que hayan tenido cierta trayectoria, sino el perfil de jugador que se adapte a este modelo de juego, sobre todo gente con hambre, gente con ilusión, y luego pues ahora valorar primero qué vamos a necesitar, buscar, le doy mucha importancia al jugador joven sub-23 que nos tiene que aportar lógicamente competencia. Vamos a intentar buscar jugadores jóvenes que puedan competir para ser titulares, es importantísimo. Y luego, gente con experiencia, pero sobre todo ahora nos tenemos que sentar y ver muchas opciones porque creo que todavía es pronto. Hay algunos jugadores ya muy avanzados que confío que en esta semana podamos anunciar alguno. Y poco a poco, con buena letra, sin prisa, yo creo que a final de mercado aparecerán cosas importantes, por lo tanto vamos a tener paciencia. Sí, mira. Hola, buenos días, Adrián. Buenos días. Bueno, quedó claro la ilusión que se palpa entre la afición por la llegada de Iago. Yo quería saber cuándo estará en la calle la campaña de captación de abonados, qué tipo vais a hacer, qué número queréis, porque estará todo condicionado, imaginamos, al tema del fondo. Sí, la campaña para abonados la vamos a lanzar, justamente estuvimos ayer con la parte comercial estructurándola y viendo un poco para que exprese también el sentimiento de lo que estamos representando, queremos representar y queremos ser para la ciudad. Se va a lanzar el 7 de julio, o sea, va a comenzar el 7 de julio la campaña de abonados y vamos con una idea que en realidad es un sentimiento más que una idea. Es como de que volver a que la gente vuelva al estadio, que la afición vuelva a tener ese sentimiento de orgullo por el club de la ciudad. Así que la idea de cuántos esperamos, los máximos que podamos, ojalá llenemos el estadio. Pero esperamos una buena aceptación por parte de la gente de Lugo, de la gente de nuestro club y del club de todos, para que nos acompañen en este proyecto y en las tomas de decisiones que hemos tomado, valga la redundancia, con respecto a lo que estamos buscando, ¿no? Idea de juego, por eso está aquí Iago con nosotros. Tuvimos unas charlas bastante largas de lo que queríamos, representa todo lo que nosotros queremos y a nivel institucional no tengo más que palabras de agradecimiento por ser parte del equipo y por tener el mismo sentimiento y la idea de juego de llevar adelante este proyecto. Adrián, otro orden de cosas, ¿tenéis fecha inicial ya para las obras del fondo? ¿Para las obras? Del fondo sur. Sí, las obras van a empezar en el mes de julio. O sea, en el mes de julio. No tengo la fecha exacta, pero ya está licitado y empiezan las obras del mes de julio. Y la idea es que el total de la remodelación, que ya tenemos las estructuras armadas y demás, esté en un año aproximadamente. Ya concluyo el tema de estructuras que comentabas el otro día en la presentación. ¿Qué estructura vais a llevar a cabo en el filial, en el Polvorín? Estoy analizándolo, hemos tomado posesión hace poco.
La idea es ver las estructuras para llevar adelante con la filial, de qué manera, cómo estructurar la filial para que sea representativa también de los objetivos deportivos que tenemos, o sea, que sea realmente, que funcione como una filial como de cualquier otro club y no como una entidad separada. Estamos trabajando en eso. Tengo reuniones con la Real Federación esta semana y la semana que viene y bueno, va a haber novedades, pero sí, estoy trabajando, estamos mirándolo. Javi, ¿qué jugadores de los que hay en la primera plantilla se adaptan más a los al estilo de juego que puede tener Yago? Si habéis iniciado ya conversaciones con ellos, por ejemplo, caso de Guille Perero, de John Cabo, de Juan Rodríguez, si hay alguna novedad en ese sentido. Me hablas de jugadores que están lesionados en este momento, o sea, difícil valorar, y luego, bueno, pues es verdad que hay algunos jugadores que sí a lo mejor nos hubiese gustado por lo menos entrar a valorar. Bueno, por desgracia hay muchos jugadores que terminan contrato, hay pocos que tienen contrato. Creo que los que hay, Lizancos, lo más probable es que salga, pues no vamos a poder contar con él. Y el resto, pues bueno, tenemos que valorar, pero ya te digo que bueno, que a día de hoy se hace difícil, primero porque creo que John y Perero creo que son dos buenos perfiles, pero no podemos contar con ellos. Entonces el resto, pues bueno, pues tenemos que sentar, hoy mismo empezamos a analizar todo esto. Bueno, Javi, xa que ten aí o micro, como pensa reforzar, ou como considera que é mellor reforzar o equipo? Con xogadores descarte de segunda división ou con xogadores que atesoran un currículum importante na primeira federación? Al final creo que estamos en una categoría muy particular, donde tenemos que, lógicamente, que valorar y sacar rendimiento a los jugadores de esta categoría. Es una realidad que hay jugadores que a lo mejor son de otra categoría superior, luego hay que adaptarse y entender dónde estamos, y no todos son válidos para segunda, no todos son válidos de segunda para primera ref, por muy buenos que sean. Yo creo que vamos a enfocarnos en jugadores de la categoría y, lógicamente, pues bueno, valorar los buenos jugadores que han dado rendimiento en los últimos años en estas categorías. Algún jugador de una categoría inferior nos puede dar un plus de ilusión por condiciones que nos pueda valer. Y bueno, sí, lógicamente vamos a esperar a ver si cae algo de una categoría superior que realmente esté convencido y quiera unirse a este proyecto, porque si no estás convencido, por muy bueno que seas y vengas de una categoría superior, no nos va a valer tampoco. Por lo tanto, vamos a centrarnos en lo bueno que hay mucho en esta categoría. Me imagino que xa estaría tanteando como se está movendo o mercado esta temporada. Bueno, como siempre te sorprende algún movimiento de algún club, sobre todo a nivel económico. Pero bueno, nosotros lo tenemos muy claro, prácticamente tenemos un presupuesto muy cerrado y sobre eso vamos a trabajar. Entonces, bueno, estamos viendo que ya hay algunos movimientos. Nosotros, como te he dicho antes, vamos a ir tranquilos y vamos a intentar acertar al máximo posible, y sabemos que las prisas en este caso no son buenas. Tenemos que hacer muchos movimientos, muchas incorporaciones, pero bueno, creo que al final, como todos los mercados o casi todos, las 2-3 últimas semanas se va a remover todo. Presupuesto pechado en torno a qué cantidades, si se puede avanzar. Prefiero no hablar de números ni de presupuestos, más que nada porque creo que al final creo que es algo interno y tampoco quiero que la gente sepa, otros clubes, el presupuesto que podamos manejar nosotros. Entonces sé que hay clubes que están manejando presupuestos importantes. No creo que el presupuesto al final te garantice el éxito. Creo que al final te puede ayudar, pero no te va a garantizar el éxito. Pero bueno, sí que al final es algo importante a la hora de que ciertos jugadores tomen decisiones. Cando comece Cando comece a pretemporada, estaría pechado o plantel, ou que posibilidade, que marxe dá para que durante esa pretemporada o equipo acabe de reforzarse? Pues ya nos gustaría tener toda la plantilla cerrada, pues prácticamente cuando empiece la pretemporada va a ser imposible, va a ser muy difícil. Pero bueno, como te he dicho antes, vamos a tener tranquilidad, vamos a iniciar la pretemporada pues
pues con una buena base, y a partir de ahí también analizar y ver qué va necesitando el equipo en cada posición y qué opciones nos ofrece el mercado. Vale, listo. Pues muchas gracias, chicos. Gracias. Ahora vamos a sacar